Ola a todas e todos. Estamos aquí na seguinte parte do Renacemento e xa máis ou menos enviamos nos anteriores videos as características xerais do Renacemento, tamén as características da arquitectura e que o que nos queda é ver un pouco a pintura e tamén a escultura. Do mesmo xeito que falábamos dúas etapas para a arquitectura, tamén o vemos perfectamente na pintura e na escultura entre o 400 e o 500. Ben, dentro da pintura do 400 podemos ver diferentes características que despois modificaránse un pouco co tempo. Primeiro, hai unha maior importancia do debuxo, dos perfís, das liñas sobre a cor, o que fai que as figuras sexan un pouquiño máis planas do que serán despois no 500. Despois, por outro lado, vemos que a perspectiva trata de conseguirse a través, sobre todo, de paisaxes de costa, a través de vegetación, entornos naturais. E por outro lado a composición é complexa nos cadros. Que quere dicir que hai unha composición complexa? Bueno, pois que podemos atopar diferentes personaxes e ademais diferentes escenas. Un exemplo de pintura do 400 temos no Pago do Tributo de Masaccio. Aquí represéntase unha escena bíblica onde un cobrador de impostos romano trata de cobrar o imposto a San Pedro. Jesucristo indicalle aquí a San Pedro que el pode atopar, que non se preocupe, que pode atopar o diñeiro se é capaz de pescar un pez. Aquí vemos como San Pedro colla o pez, o abre e extrae as monedas que posteriormente vemos aquí que lle paga finalmente ao cobrador de impostos romano. De feito, podemos ver perfectamente como estas tres personaxes son a mesma e esta tamén, de tal xeito que a través dunha composición complexa, Masaccio foi capaz de contar unha historia. Outros exemplos que temos aquí para o 400 por exemplo, a obra de Fray Angélico, a Anunciación, onde vemos moitas destas características, o predominio da liña sobre a cor, ou, por exemplo, como se consegue a perspectiva a través de entornos naturais, ou, por exemplo, a composición complexa con varias personaxes. Tamén o vemos nun cadro de Botticelli, unha das pinturas máis coñecidas e recoñecibles do Renacemento, o Nacemento de Venus, onde se representa precisamente esta historia mitolóxica tendo a deusa do amor como protagonista. Na etapa do 500 en pintura vemos diferentes cambios nos cadros, novas características tamén, polo tanto. En primeiro lugar, hai unha maior importancia da cor fronte ao debuxo, de tal xeito que as liñas desaparecen, quedan desdibuixadas e a cor predomina nos diferentes cadros. Isto relacionase coa segunda característica, é que as figuras, ao desaparecer esas liñas tan marcadas, gañan en volume e ao mesmo tempo a través da luz, sobre todo cun mellor manexo da luz, das luces e das sombras, as figuras gañan en volume e ademais conséguese unha mellor perspectiva, unha mellor profundidade. O último dos elementos é que a composición nos cadros do 500 tenden a ser máis sinxelas, máis simples, cun único protagonista ou, por exemplo, cunha única escena onde habitualmente quedan encadrados dentro dunha estrutura e dunha composición que é triangular, polo tanto máis simple, asociada a esa idea da armonía do Renacemento. Temos máis exemplos dentro da pintura do 500, moitos destes exemplos de feito seguro que os coñecedes. De Leonardo da Vinci temos a Gioconda ou a Mona Lisa, é un cadro que as súas dimensións son moi reducidas e que pasou parte da súa vida dentro dun baño, eso sí, do baño dun rei. Despois temos o caso de Rafael coa súa escola de Atenas, coa que xa estivemos traballando un pouco en anteriores actividades. E despois, por último, unha das obras máis recoñecibles deste momento son as pinturas murais de Miguel Anxo, coa, por exemplo, neste caso temos A creación de Adán, unha das obras máis significativas e máis importantes da historia da arte universal. Neste caso, vemos como é no momento no que Deus, supostamente, segundo as referencias bíblicas, crea a home. Isto non é máis que a parte dunha obra moitísimo máis grande. A creación de Adán a temos que insertar dentro da obra pictórica que fixo Miguel Anxo na Capela Sixtina, na Basílica de San Pedro de Roma. Aquí, Miguel Anxo o que tratou de amosar é a historia da humanidade dende a súa creación, coa creación de Deus
do universo, da distinción entre a escuridade e a luz, a creación do home con esa creación de Adán, tamén a creación da muller e a saída de Adán e Eva do paraíso. Esta historia iníciase dende aquí e finalmente acaba nesta parte frontal. Aquí é onde aparece o final da historia da humanidade. O xuizo final, onde o máximo xuiz, é dicir, Xesucristo, decide coa súa man quenes teñen que ir ao ceo, é dicir, os que se salvan, e finalmente os que se quedan na parte baixa do cadro, que son aqueles que son condenados. Despois de ter máis ou menos claro as características xerais da pintura, pasamos á escultura, onde tamén distinguimos dúas etapas ben diferenciadas, por un lado o 400 e por outro lado o 500. A escultura do 400 inspirouse moitísimo na antigüedade clásica, non soamente polo seu interese na anatomía humana e tratar de conseguir proporcións e ideais e o ideal de beleza clásico, senón tamén incluso nos seus entornos. Aquí, por exemplo, vemos os relevos da porta do baptisterio de Florencia, xusto fronte á igrexa de Santa María di Fiori, vemos un dos principais e dos primeiros exemplos do Renacemento na escultura, onde non soamente na roupa, senón incluso no entorno arquitectónico vemos un ambiente que recorda moitísimo a antigüedade clásica de Grecia e de Roma. Giberte foi un exemplo e detrás tamén viu Donatello, un dos escultores máis coñecidos desta época, cunha obra moi famosa, sobre todo polo tema, porque foi un tema que se repetiu moitísimo na historia da arte, que é o David de Donatello. Esta obra representa un pasaxe na Biblia moi interesante onde David, un pastor, foi capaz de vencer cunha onda a un xigante moi forte, ademais era un guerreiro, foi capaz de vencelo para defender ao seu pobo xudeu. Neste caso, o que se representa, ademais de aparecer unha figura espida, onde se recupera todo ese naturalismo e idealismo propio da antigüedade clásica, onde David aparece representado case como se fora un deus, e onde tamén se amosa unha metáfora onde o débil, o pequeno, moitas veces é capaz de gañar ao grande. Despois de matalo cunha onda, cortoulle a cabeza e esta obra de Donatello representa xusto o momento posterior onde David está pisando triunfante a cabeza de Goliat. No 500 a escultura avanza e tamén experimenta cambios. Estes cambios non supuxeron ningunha matización nesa inspiración clásica que todavía se mantivo. Isto o vemos nos exemplos de Miguel Anxo. Miguel Anxo, ademais de ser pintor, tamén foi escultor. O que pasa é que no 500 el o que fixo foi transformar unha escultura que cada vez foi máis monumental. É dicir, el quería chegar á beleza, a ese ideal de beleza clásico, pero a través de modelos máis pesados, de modelos máis grandes e máis monumentais, algo que de feito tamén aparece na arquitectura, se lembrades. Neste caso vemos dous exemplos, por un lado o Moisés e por outro lado a Piedade. Representa un momento no que a Virxe recolle o corpo de Xesucristo, o corpo do seu fillo xa morto. En ambos casos o que vemos son modelos titánicos, modelos monumentais, grandes, pesados e ademais cunha expresión cargada de moitísima forza, pero cun sentimento moi contido. Algo que o que trata é de reflexar o equilibrio propio do Renacemento. Estas características tamén o vemos nunha das obras máis recoñecidas tamén do Renacemento, é o David. O que pasa é que este David, a diferencia do David de Donatello, amósanos un David antes de matar a Goliat, xusto no momento no que o está a mirar para atacalo. A simple vista, cando vemos o David, non nos podemos imaginar que esta escultura está a transmitir e a amosar a figura dunha persoa que está en plena loita, senón que parece un modelo que está simplemente posando para o seu escultor. Sen embargo, se buscamos outras perspectivas da escultura, vemos, por exemplo, a expresión que ten o David, unha expresión de concentración, unha expresión de ira contida,
Do mesmo xeito que víamos, por exemplo, no Moisés ou o víamos tamén na Piedade. Unha expresión de concentración, de ira, porque é xusto no momento antes de tirar a onda en contra de Goliat. Esta capacidade de captar o sentimento non solamente se circunscribe a capacidade de captar o sentimento e de captar ao interior das súas personaxes, senón que incluso foi capaz de captar a estrutura anatómica nas súas esculturas, non solamente a musculatura, non solamente as faccións da cara e os sentimentos, senón incluso as articulacións, as venas, foi capaz de representalas o artista Miguel Anxo a partires dun trozo de mármore, amosando así unha das obras culmen da historia da arte occidental.